A Deputación de Pontevedra estudará a incorporación do convento de Santa Clara ao Museo Provincial. Como xa se anunciará onte, esta mañá alcalde e presidenta asinaron un protocolo que permitirá á Administración Provincial valorar a viabilidade desta proposta. Facendo un estudio arqueolóxico e histórico, polo tanto, ter os datos científicos que avalíen que algo que é unha cuestión que temos clarísima, queremos que o Templo de Santa Clara sirva para ampliar o Museo de Pontevedra, que avalíen os estudios rigurosos que pode ser para eses fins. Se finalmente os estudos son favorables, a incorporación de Santa Clara ao Museo de Pontevedra permitirá aumentar a superficie deste ata preto dos 30.000 metros cadrados. Decir, por exemplo, que o Museo do Prado ten 42.000 metros cuadrados e nós estamos a falar de chegar a eses 30.000, co cual, bueno, de alguna maneira implica que o Museo de Pontevedra, pues, que nós consideramos que é o Museo Nacional de Galicia e estamos encantados de que este na cidade de Pontevedra, poida competir, non? Lores agradeceu ao Goberno provincial a aposta por poñer en valor este edificio histórico, mais aínda tendo en conta o importante investimento que precisaría para recuperalo. Segundo o vicepresidente provincial, podería roldar os 20 millóns de euros. A contraprestación da Diputación a respecto da cesión que o Concello vai a facer, bueno, consiste en gastar unha serie de cartos importantes na cidade, rehabilitando todo ese convento, tanto no aspecto arquitectónico como natural, que logo se vai a poñer a disposición de todos os pontevedreses, non? Para Silva, este protocolo é un exemplo máis da boa sintonía entre o Concello de Pontevedra e a Deputación Provincial e felicitou o traballo do Goberno local para pechar a compra do convento. Que o Concello de Pontevedra finalmente fixera o extraordinario esforzo e positivo esforzo de facer que o Templo de Santa Clara se incorpore como un ben público do que vai a ser propietario toda a cidadanía. A presidenta asegurou que buscarán fondos europeos para a recuperación do convento, unha tarefa na que tamén agardan contar coa colaboración do Goberno do Estado e da Xunta de Galicia.